O Concello de Ribeira e a Xunta firmaron un convenio polo transporte público. Con el redúcese a tarifa para incentivar a mobilidade sostible en autobús. O transporte público leva arrastrando problemas en Ribeira dende hai anos. Unha das principais queixas era a falta de autobuses e de horarios fixos das liñas, a que se suma o alto prezo que ten para algúns cidadáns o billete. Para intentar reducir este custe, o Concello de Ribeira e o Goberno galego chegaron a un acordo. Aquelas persoas maiores que desexen participar desa consulta pública e que non saiban manexar medios telemáticos, poñemos a disposición tamén a aula de informática do Concello, as oficinas da Oficina de Atención Cidadá ou incluso dentro do Gabinete da Alcaldía facilitaremoslle toda a información e todos os mecanismos, incluso se o queren facer tamén por rexistro do Concello tamén van a poder facer participar. A pesar das problemáticas, Pérez Barral afirma que o Concello ribeirense fai unha forte aposta por este tipo de transporte. Acabamos de suscribir un convenio coa Xunta de Galiza onde o Concello inviste 55.000 euros ao ano para facilitar que aquelas persoas que se moven en transporte público teñan unha tarifa reducida, unhas bonificacións que aplicamos cun convenio asinado entre o Concello de Ribeira e a Xunta co que pretendemos promover a mobilidade sostible e tamén colectiva no transporte público. Sabemos que hai moitísimas deficiencias nese sistema de transporte público que se lle foron trasladando á Xunta, como pode ser a impuntualidade dos autobuses ou, por exemplo, que hai liñas que directamente non pasan ás horas indicadas no seu horario. Convenio de que se beneficiarán usuarios de todas as idades. Entramos dentro desa área metropolitana e, por tanto, os prezos son máis reducidos que se non estivéramos dentro desa área metropolitana e non suscribiremos o convenio coa Xunta. Temos que ter en conta que a realidade poboacional do Concello de Ribeira non é nun núcleo único de poboación, temos distintas parroquias onde vive moita xente e teñen que baixar ao centro de Ribeira a facer recados, a traballar ou incluso, neste caso, como estamos aquí na parroquia de Aguiño, a veces ter que ir ao médico e, por tanto, o transporte público é esencial. Tamén un transporte público que nos conecta con Santiago ou mesmo co Hospital da Barbanza. Por tanto, é un servizo esencial que debería funcionar perfectamente. Sinala que neste comezo de ano manterá unha xuntanza co presidente de Monbús para afondar nas problemáticas que ten o servizo no municipio e para mellorar a conexión de Ribeira con Santiago.